María, moi boas. Ola Marina. Ola, a ver que me que me mostras hoxe, que nos recomendas? Hoxe eu creo que traemos unha cousa, realmente é un é un libro, un cómic, banda deseñada. Non teño moi claro se vai dirixido aos rapaces ou aos adultos. Bueno, polo título eu diría título, que vale para os dous, polo pero título eu diría que que os maiores de, deben lelo e sobre todo se si están nese gremio. Pero, bueno, eu creo que os nenos tamén lles pode servir para darse conta, para darse conta non? de todo o que fan, de todo Bueno, pues este cómic de que acaba de publicar Bul Bululú titulase Unha mestra en apuros, sálvese que empoida. Non me y... Todos os mestres en vez están en apuros, eh? Pois pues isto é unha mestra, os seus alumnos, un colexo, e está todo basado en feitos reais. E a verdade é que certo, eu lino eu digo, pois si sí. sí. Pois sí, porque eu por... Bueno, aquí veñen moitos mestres e escoito... Pois é unha licente máis así, paralelo, eh? A verdade é que sí, recoñezo que teñen que ter mm, moita paciencia e cambiaron todo. moitos, moitos tempos eh? dos mestres paciencia. que nos enseñaron a, a, a ti e a mí, sí. min aos que que, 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 agora creo que tamén os rapaces agora nos sorprenden moito non con saídas También... sempre sí. pero quizá agora, porque como están máis estimulados pois pues é probable que con que fagan preu, saídas máis fagan preguntas o, un pouco ou, preguntas, preguntas máis embarazosas de xeito, non? porque tamén o fan na casa sí, entonces, por é es lógico que o fagan en todo Então no segundo mundo, pois pues, si sí, atópase en algúns apuros. Pois pues, eh pareceme, vamos interesante, divertido eh para pasar un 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 borrato, además como é cómic, sí, eh no, conto sirve sirve para todos. Y está eso como en capítulos pequenos porque cada, digamos que cada capítulo é un tema. É un tema, físico, un tema de algo no, que pode pasar, uh -huh. por exemplo, as sí, as, as granpas gran de pelo. pelo. Uh -huh. que, leva, que, que neste sí, caso que leva, leva, leva a, a mestra. mestra. Uh -huh. Bueno, pois vámoslo entón recomendar unha mestra en apuros, en apuros sálvese quen poida, quen poida. Eh, que, eh, lee para ler os maiores, os mestres e tamén os, os pequenos. tamén os pequenos, que, tamén que, os pequenos sí. que así tamén ven ser reflexados neste libro que moitas veces ven ben verte mirarte Desde o espello. Lado, no? Efectivamente, mirarte sí. O pois non, non o perdan.